Boa tarde, desde Waterford. Comezamos ca segunda retransmisión do día. Acaba de rematar aquí un partido, celebración para unha das equipos, entendemos que clasificáronse para as eliminatorias. Vamos desfrutar dun partido do segundo combinado da selección galega femenina, que se vai a enfrontar a USA South. Agora mesmo Galicia lidera a clasificación do seu grupo, están primeiras e US South ocupan a terceira posición. Segundo encontro entre as equipas, é un formato de liguilla de ida e volta. O primeiro partido saldouse cunha victoria para as nosas. Veremos que resultado temos neste encontro. Galicia, quedanlle 2 partidos, dependen delas para pasar primeiras ou segundas, o que lles daría acceso directo ás semifinais. No caso de quedar terceiras, irían a unha ronda previa, cuartos de final, e no caso de quedar cuartas, pasarían a competir na fase Shield. Confiamos plenamente nas nosas, eu desde logo, e estame aquí acompañando Carme, que coido que tamén confía plenamente nas nosas xogadoras. Correcto, Carme? Por suposto, o equipo femenino B está facendo un torneo excelente, a verdade é que notase a calidade de todo o traballo feito durante esta tempada. Primeira posesión para US South. Ben posicionado o noso equipo en defensa e anticipase Noa para roubar o balón. Nótase que Noa ven de fútbol, pase co pé e recuperación de US South. Comezan no terreo de xogo por parte de Galicia, na portería Cari, porteira de Grovias. En primeira liña, Lourdes de Estrela Vermella e Chloe da Ouriense. Por diante delas temos a Sara Lomba de Grovias, María Estrada de Grovias e Aldara de Fillas de Brogán. De enlace, ca dianteira, Alexandra de Turonia e a Noa de Grovias, e en punta, María de Ouriense. Grovias, a equipa do Baixo Miño, acaparando case a metade da alineación. Feito do que me sinto moi orgulloso, porque aquí quen vos fala é o adestrador desta equipa. Moi orgulloso delas de ter logrado ser convocadas pola selección galega e de estar representando o noso país aquí. Algo moi emotivo para o noso clube. Boa circulación de Galicia, rompendo liñas, facendo unhas triangulacións moi boas. María con Alexandra, boa posición de tiro para Alexandra e fora. É raro ver a Alexandra fallar este tipo de disparos. É unha das mellores tiradoras que temos na Liga Galega. De feito, eu atreveríame a decir que desde longa distancia é a mellor tiradora que temos no gaélico galego. Creo que non vin a ninguna xogadora anotar desde tan lonxe como teño visto a Alexandra. Recuperación de USA e corta o balón Aldara. Moi atenta Aldara, moi ben a xogadora de Fillas de Brogán. Triangulación entre xogadoras de Grovias, balón para Noa, boa posición de tiro. O pau é dentro. Primeiro punto para Galicia, adiantámonos no marcador. Galicia 1, USA South 0.
Saque en longo da porteira de USA South. Moi atenta Chloe para perseguir a rival. Falta. Temos por aquí a Iago Couso, capitán, bueno, un dos capitáns de Galicia A, o que llevamos a facer unha entrevista no descanso. Que tal todo, Iago? Como estás vendo o noso equipo B femenino? Acabo de chegar, pero bueno, de momento que vexo está bastante ben, ¿no? Van gañando, agora están aquí en unha xogada de peligro, están un pouco esquinados, pero a ver se consiguen facer un puntiño polo menos, a ver se vai ao centro, parece que vai tirar a paus, dribla, bueno, bloqueo. Ten alma de comentarista, Iago Couso. Eu creo que quere quitarme aquí o sitio, Temos que negociar os streamings de mañá. Balón para Noah. Entra por banda Sara, pero intercepta a defensa de USA South. Contra rápida da equipa dos Estados Unidos. Moi ben Aldara, freando a rival. Aguantamos, moi ben. Disparo de USA South e fora. Saque buscando en longo a Nicole. Primeiro cambio na selección galega. Retirouse do campo Noah e entrou Nicole, xogadora de Ourense. Combinación entre xogadoras da Ourense. Prolonga Nicole. E recupera a xogadora de USA South. Revolvese a xogadora, solta o cóbado. Árbitra, hai que estar atenta a estas circunstancias. Non podes tolerar este tipo de comportamento no terreo do xogo. Soltou o cóbado 2 veces. Saca a porteira de USA South. A falta é directo para Nicole. Todas así, Cancerbeira. Pasa as de negro. Avanza Alexandra, balón para Nicole, e falta en ataque de Nicole por empurrar. Segundo cambio en Galicia, retírase María Estrada de Grovias no terreo de xogo e entra Rocío de Estrada Vermella. Recuperación de Sara, moi ben Sariña. Move para Alexandra, Alexandra con María. María banda para Sara. Ten dúas xogadoras encimándoa e falta da xogadora americana por empurrón desde atrás. Vamos ver quen golpea, balón para Alexandra. Punto para Alexandra. 2-0 para Galicia no electrónico. Moi bo torneo que está facendo a selección B de Galicia, participando na segunda categoría. Hai un nivel moi alto e hai moitas xogadoras que dan o nivel incluso para, seguramente, en seguintes torneos da selección. Veremos a moitas destas xogadoras xogando co primeiro equipo. Circulando Galicia o balón en defensa, non temos presa. Moi ben, Rocío abrindo o balón para Nicole. Nicole abrindo para Aldara, moi boa visión de xogo. María facendo a descarga. Pase filtrado por Alexandra, demasiadas defensas aí no medio. Temos que ter cuidado con estes pases por alto cando hai moitas rivais diante. Nicole estaba entre 3 xogadoras de USA South. Intercepta Aldara. Moi atenta Aldara en defensa. Coido que é o segundo balón que intercepta. Xogadora de Fillas, tamén unha
das máis novas deste plantel, unha xogadora con moita proxección. En ataque, Nicole para Alexandra, e punto. Alexandra 3, USA South 0. Galicia 3 ou Alexandra 3. Pero anotou os 3 puntos Alexandra. Coido que sí, se me equivoco, que alguén me corrixa nos comentarios. En ataque USA South, recibe a número 14 só dentro da área e punto. Desconexión nas marcas das nosas atrás. Temos que intentar evitar que reciban rivais soas nesa zona. Saque de Karin Longo buscando a Alexandra. Se lle escapa a bola, era boa a intención. Alexandra é unha xogadora moi alta e nos pode dar moitos recursos en saída de balón, buscando a Longo. Falta a favor de USA South. Golpea número 9. E fora. Así todas, compañeira. Vou aproveitar agora para facer unha puntualización en relación á retransmisión anterior. Pablo Penisco, xogador de Turonia, eu referíme a él de xeito correcto e Chaves contestoume que non, que era Peñisco. Pois confirmamos que Penisco e que o seu alcume, non é apelido. Datos innecesarios, pero que eu vos dou. A 18 nosa. É a Lucía, non? Lucía Briense, non? Entrou por Lourdes. Tivemos un cambio máis na selección galega. Entrou Lucía Dauriense por Lourdes, está vermella, e tamén entrou Antía Lavandeiras por Sara de Grovias. Antía Lavandeiras, e a tedes que o número 26, unha das xogadoras máis experimentadas do noso equipo B, moitos torneos internacionais ás súas costas, golpea María e fora. Un amper galego, este disparo dabo dentro. Colexiada, explica o que queiras, a número 11 foise só ao chan. Moi ben en defensa Chloe, tamén unha das nosas xogadoras máis novas, xogadora de Auriense, que pode actuar case en calquera posición. Onte xogou un partido de dianteira, seguramente xogou algún partido máis, pero eu só a mirei nun, e agora témola xogando na nosa segunda liña. Dispara fora, número 12, todas así, compañeiras, e descanso en Waterford. Resultado, Galicia 3, os 3 puntos de Alexandra, USA South 1. Imos a proceder agora no descanso, a entrevista patrocinada por Deporte Galego. Teño aquí a Iago Couso, un dos capitáns da selección masculina A. Que tal todo, Iago, como te atopas? Bueno, ben, de momento ben, fai un calor que morres, pero bueno, por lo resto estamos ben. Como levades a nivel físico e mental o tema da calor, da fatiga, porque, bueno, non estades tendo tempo suficiente para descansar ben, hai moitos partidos seguidos, iso, a calor malla moito. Como está sendo isto e como levades? A verdade é que quen diría que iba a facer mellor tempo aquí que en Galicia en verán, non? Si que é verdade que é un torneo moi exixente a nivel físico, tamén a nivel mental, non? Pero a nivel físico son moitos partidos moi xuntos, un tempo que a verdade non acompaña para nada, horas moi centrais do día, pero bueno, aquí estamos para o que sexa, non? Para dalo todo.
Como ves a participación ata agora do equipo A masculino? Agora que tocouvos un grupo moi duro, con equipos de moito nivel, coido que só gañastedes un partido contra a Argentina, no? Faime un poquinho un resumo iso de como están sendo os partidos, o nivel dos rivais e as vosas sensacións. A ver, podemos facer moitísimas lecturas, pero realmente se estamos nun grupo duro porque tamén nos consideran un rival duro. Son tres divisións, non, masculinas, estamos en primeira por algo, non só por Rose, senón por toda a trayectoria da selección galega previamente, en 2015 máis ou menos. Se estamos competindo a máximo nivel, pois tamén teremos que xogar a máximo nivel. Sí que é verdade que son partidos moi exixentes contra rivais moi bons, sí que eu que xa son un pouco vello nesto dos mundiais, son meu cuarto mundial e sí que vexo que hai unha progresión moi importante no nivel de todos os equipos, incluído o noso. Entón, tocar nos rivales moi duros, concretamente, comparado contra o Mundial, son do noso grupo de 5, 3 son semifinalistas en Mundial previo. Entonces, bueno, tamén lle competimos de cara a cara, non perdimos tampouco de moitos puntos. Este torneo vamos de menos a máis, cada vez encontrándonos moito mellor no campo, moitos máis cómodos a pesar deste calor, abrasante, pero eu creo que a tendencia é moi positiva e vamos a ir a por todas as mañas na Xil. Perfecto, pois moita sorte na Xil, Iago, grazas por estar con nós. Vai dar comezo a segunda parte. Por parte de Galicia, temos algún cambio. Continúa Cari na portería. En defensa, primeira liña, temos a Lucía da Ouriense e a Uxía de Estrada Vermella, que acaba de entrar ao terreo de xogo. Na segunda liña, Sara de Grovias, volve a entrar no terreo de xogo. Paradón de Cari. Doble parada de Cari. Moi ben, Cari. Enorme. Cari demostrando por que está aquí neste Mundial. Primeiro ano no fútbol gaélico de Cari, porteira de Grovias. Conseguiu unha liga e aquí está participando do Mundial. Doble parada da nosa porteira. Moi ben, Cari. E agora manda balón fora. Parece que acabo de gafala. Non todos os saques van ir perfectos. Vale, continuando ca alineación, repasamos. Cari portería, Lucía e Uxía en defensa. Na segunda liña temos triplete de Grovias con María Estrada, Sara Lomba e Noa. De enganche temos a Alexandra e en punta a María da Ouriense. Perdón, María Ouriense de enlace, está Chloe arriba. O que vos comentaba na primeira parte, Chloe pode xogar case en todas as posicións do campo, agora mesmo está xogando de dianteira. Noa, notándoselle novamente a vea futbolística, pase atrás, recupera a USA. Temos que intentar levantar eses balóns, co balón nas mans, temos máis seguridade, máis precisión nos pases. Isto non é fútbol, é fútbol gaélico. É un tic que pensaba que non a quitara, porque a verdade é que o ano pasado sí que era moi futboleira, este ano xa empezou a xogar moito máis coas mans, pero, sorprendentemente neste partido, decidiu volver a usar os pés. Punto para Galicia, novamente Alexandra, Galicia 4, USA South 1. Temos agora mesmo no terreo de xogo a Uxía, de feito, hai a Tedes interceptando este balón, moi boa anticipación. Uxía tamén unha das nosas xogadoras máis novas, xogadora de Boqueixón, que entrou no gaélico grazas ao programa gaélicoescolas.gal. Outra parada de Cari, moi ben Cari, salvando dous posibles goles de USA South. Como vos comentaba, Uxía é un dos produtos da nosa canteira, do proxecto gaélicoescolas.gal. Non é a única xogadora que temos hoxe aquí de Boqueixón e do proxecto de Gálico Escolas, está tamén Emma, xogando co primeiro equipo da selección galega, e tamén, como comentei na retransmisión previa, temos a Giao do Pino. Hai futuro para o gaélico galego. Estamos aquí xente moi veterana, como a min ou Carme, pero tamén ven aquí Sabia Nova. Como ves as xogadoras máis novas da equipa galega, Carme? É impresionante, o subidón destes últimos anos das novas xeracións están vendo moi fortes. A verdade é que é increíble velas xogar. Nós que comezamos xa con idades bastante avanzadas non podemos ver tanta progresión en nós, pero sí en elas. Así que o futuro está aquí e, por sorte, parece que ven con moita forza.
Noah en ataque co balón, achegase a portería, disparo de Noah e bloqueo da xogadora de USA South. Temos que intentar ser un poquinho máis solidarias en ataque. Había dúas compañeiras preparadas para recibir. Neste tipo de accións é comprensibles cando nos achegamos a portería, pois sempre nos pode un pouco a ansia de acabar nosa xogada, só vemos a portería e custa moito ver as compañeiras, pero temos que ter esa capacidade, esa visión de xogo para ver todas as opcións e dar o pase se hai algunha compañeira soa. Vai fora o disparo de Noah, saque para USA South. Balón en longo, buscando a número 11, emparellada con María Estrada. Gaña USA. Balón aí, Aldara, corta Aldara, pero queda o balón solto para número 3 de USA e punto. Segundo punto de USA. Galicia 4, USA 2. Todo tiros a punto, non houve de momento ningún gol. Boa saída de balón por parte de Cari. Recibe Sara Lomba. Balón para Lucía. Lucía combinando con Aldara. Aldara abriendo a banda para Nicole. Moi boa combinación, chicas. Se lle escapa solo a Nicole, pero recupérase moi ben. Balón aberto para Sara. Avanza Sara. Sara con Alexandra. Posición de golpeo para Alexandra. E punto. Novo punto para Alexandra. 5 puntos da selección galega, os 5 da Alexandra. Moi bo partido da Alexandra. A verdade é que Turonia ten unha tiradora increíble. Insisto, da Liga Femenina, para min, polo menos en distancias longas, a mellor tiradora que temos. E está xogando coa selección B, para que vexades o nivel que temos aquí participando en Waterford, e que o relevo para a selección A é increíble. Hai moita rapaza aquí nova e cun nivel altísimo. Moi ben Sara, resarcíndose, cae o chan, pero levántase. Moi ben Sara, moi ben recuperado. E marra pase a Alexandra, moi atenta a xogadora de USA South. Moito estou practicando a fonética do inglés nesta retransmisión. Movendo con tranquilidade a selección galega. Lucía toca para Cari. Cari atopa a Nicole soa no medio. Pase arriscado, pero atopando a compañeira. Suba balón Lourdes, que acaba de entrar no terreo de xogo. Entrou por Uxía, cambio entre dúas compañeiras de Estrela Vermella. Balón en longo, buscando a Chloe, recibe Chloe. Chegase Chloe, tira. E fora. Temos que intentar facer algún puntiño máis para asegurar o resultado, xa que agora mesmo USA South está a distancia dun gol. O balón ven directo para min, así me gusta, solidaria. Que a xente estamos fora, a nós tamén nos apetece xogar. Saca María Estrada. Balón ao medio, hai que ter moito cuidado con estes balóns ao centro. De feito, pasa o que me temía. Recupera a xogora de USA South. Cuestión prohibida en fútbol gaélico. Saque de banda, no medio campo, sacalo caro centro. Se perdemos esa bola, nos plantan unha contra super rápida. Balón en longo para a dianteira e gol de USA South. Empate no marcador, celebración efusiva de USA South. Calma, que ainda non acabou o partido. Saque que recolle USA South. Para a xente que non está familiarizada co fútbol gaélico, os tiros por arriba, entre os dous paus superiores, son un punto. Falta da xogadora de USA South. Tamén para a xente que non coñecer moito deporte, cando hai unha disputa, unha xogadora vai cas mans e outra vai cos pés, como neste caso,
e falta da xogadora que vai cos pés. Veña, non podes pitar empurrón aí, árbitra. Nicole avanzando limpamente, simplemente usa o brazo para protexerse, non empurra a rival, e como hai contacto, a árbitra pita falta. Ben, explicación do tanteo. Balón entre os paus superiores, 1 punto e a gol 3. Iba gañando Galicia 5-2, marcou un gol US South, polo tanto, empate a 5 no electrónico. Unha pena, a verdade, que nos pitaran falta nesta contra, porque era unha ocasión clarísima para puntuar. Criterio da árbitra, na miña opinión, totalmente errado. Tira Chloe e bloquea a defensa. Se queda o balón morto a porteira. Balón para Alexandra. E punto. Alexandra buscaba o gol, pero coa intervención da defensa foi a punto. Novo punto a Alexandra, acaparando a puntuación da selección galega. Contra rápida de US South. Temos que chegar abaixo, mozas. Imos por adiante, temos que defender todas. Novamente disputa, toca antía o balón co pé. Estaba a xogadora de USA South indo camán e falta para equipo dos Estados Unidos. Tira fora. Todas así, compañeiras americanas. Balón en longo para Nicole. Levanta Nicole, moi ben. Líbrase da súa marca. Superioridade da equipa galega. Pase de Nicole cara a Alexandra. Alexandra e punto. Novo punto para Alexandra. Galicia 7, USA South 5. Últimos minutos, temos que darlo todo. Balón en longo. Moi atenta Lourdes para ir ao corte. Recuperamos. Xa está indo arriba a buscarnos. USA South teñen que recuperar porque teñen que gañar para poder pasar as eliminatorias. Elas agora mesmo están terceiras, empatadas coas cuartas. No caso de quedar cuartas, pasarían a Xil. Non competirían por gañar a categoría absoluta desta segunda división. Falta a favor de Galicia. Balón para Alexandra. E dentro, 8º punto de Alexandra. Un punto máis e fará un triple hat-trick en terminoloxía de fútbol inglés. Como lle chaman os irlandeses, despectivamente, soccer. Boa defensa da Antía. Pita falta a árbitra. Está ben defendido, temos que cortar os seus ataques. Colo o balón a número 12 e intercepta Rocío. Perdón, Rocío non, Lourdes. Sería media equivocación porque as dúas xogadoras son de estrela vermella. Meteduras de pata, podedes poñer nos comentarios. Remata o partido. Victoria para as nosas. Resultado final. Galicia 8 tantos, 0 goles. USA South 5, 2 tantos e 1 gol. Imos a chegarnos a ver as nosas xogadoras. Nova victoria, case pleno. Do momento gañamos todos os partidos a gas 1 e colocámonos líderes desta primeira división. Queda un partido, dependemos de nós mesmas para pasar primeiras. Non teño a clasificación diante, pero pode ser que con esta victoria tamén aseguremos a segunda posición, que dá paso tamén ás semifinais. Como vedes, ambiente moi san aquí en Waterford, saudándose ambas equipas. USA South, ainda que perdeu, pois están recibindo aquí o ánimo e apoio doutra equipa. Este é o espírito do gaélico tanto no mundo como en Galicia. Irmandade, fraternidade
entre equipos, entre nacións, entre povos. E aquí temos a selección galega representando o noso país e dando todo. Pola miña parte, voume despedindo. Grazas por acompañarme nesta nova retransmisión. Bueno, saio do campo que empezou outro partido, eu estou aquí no medio. E nada, vémonos mañá, informaremos nas redes de Gaélico Galego dos partidos que imos retransmitir. Mañá xa comecemos cas eliminatorias, así que mínimo teremos que estar cas chicas de Galicia B para ver, agardo que, se non me equivoco, un partido de semifinais. Grazas a todos, vémonos na próxima e adiante selección galega. Ya, no, Estela. Ya sí, Estela. Finish. Excellent. Super, Marshall. Super, Vinicius. Super, Lolo. Yeah, easy, 70.